Dende primeiras horas da mañá, o tanatorio da Rasa en Noia converteuse nun ir e vir de xente, ao tratarse dunha persoa moi coñecida e querida, non só na comarca noiesa, senón tamén fora dela. Unha das autoridades que quixo achegarse tamén ata o velorio foi o propio presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, quen destacou o seu firme compromiso e a súa vocación de servizo aos veciños. Unha mala noticia, unha pésima noticia. Sabíamos que a doenza que tiña era unha doenza moi difícil de superar, pero pensábamos que aínda podíamos contar máis tempo con el, e o certo é que non foi posible. Carlos Crespo creo que é unha figura política sin dúbida, como un alcalde de unha localidade como Outes foi capaz de ter unha proxección en toda a provincia da Coruña, no Parlamento, pois un deputado querido e respetado, que coñecía moi ben moitos asuntos e levaba a Comisión de Pesca a plena satisfacción. Lamento, todos lamentamos este desenlace, pero o seu recordo permanece, os seus 20 anos de alcalde de Outes aí están. No Parlamento vai a ser sempre recordado como un galeguista reformista, unha persona moi didáctica, simpático, extrovertido, amante da ría de Noia, presumindo de Outes de forma constante, impulsando todas as infraestructuras desta zona, sendo un referente no Barbanza, e dentro do Partido Popular, sin dúbida, era un referente en algunhas cuestións. Acompañado de diferentes altos cargos do goberno autonómico, entre eles o vicepresidente Alfonso Rueda e o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices, trasladoulle persoalmente o pésame á familia, entregándolle ademais a bandeira de Galicia, que posteriormente, xunto coa dona e as dúas fillas do finado, colocaron en riba do féretro. Pois un día, a verdad, que moi triste, día que a verdad que todo o Partido Popular está de luto. Votaremos moito en falta a un gran político, pero sobre todo unha gran persona, non? Unha persoa que sempre tiña un comentario oportuno en cada unha das reunións, na que moitas ocasións esperábamos sempre os seus comentarios para opinar o resto, e estou seguro que tanto no partido como en Outes e en toda a provincia en Galicia imos a votar de menos a Carlos. O votaremos moito en falta no grupo parlamentario. El era o noso voceiro en materia de pesca, un referente, porque era un político de raza, unha magnífica persoa, e dende logo se lle votará moito en falta. A verdad que un pesar grande porque é unha gran pérdida de un gran político que fixo moito polo seu povo, pola provincia da Coruña e por Galicia, un home sempre de consenso, de diálogo ca xente, en fin, que era a voz quería estar cos veciños e el ser a voz dos veciños para defender as súas inquietudes e os seus intereses. Que nos entristece de verdade a todos, porque era unha persona tremendamente vitalista, creo que foi un home dedicado ao seu povo, entregado como un veciño máis, cun exemplo extraordinario de entrega e de dedicación, e polo tanto eu hacia él, aínda que éramos de provincias distintas, na provincia de Pontevedra a Carlos lle tiñamos un gran cariño e aprecio pola súa sencillez. Un día difícil para nós, porque foi un compañeiro de escano, unha gran persoa, comía con nós cada pleno no Parlamento de Galicia, e non ímos coñecero nunca. É un día moi triste non solamente para Outes, sino para toda a comarca, creo que incluso para todo Galicia, porque un home singular, un alcalde que lle sacaba a critu a todo, sempre falaba en positivo, un gran amigo, é unha referencia, creo que para todos, un gran municipalista, agora facíalle moitísima ilusión estar no Parlamento,